Hoxe a Diputación da Coruña, a través do acordo plenario para o impulso do Xeoparque de Ortegal, dou un paso importante en que no futuro inmediato, no futuro próximo, os 7 concellos que compoñen o ámbito do Xeoparque, que son Cariño, Cedeira, Cerdido, Moeche, Ortigueira, San Sadurniño e Valdoviño, conten no mínimo tempo posible dun recurso que vai a ser moi importante para vertebrar o territorio, pero tamén para a promoción turística da propia zona, e a Diputación da Coruña agarda que tamén cos diferentes pasos que se van a ir dando na consolidación e no impulso deste novo ente patrimonial sirva tamén para redundar en políticas que beneficien o benestar das persoas e a xeración de emprego na zona.